o meu traballo final sobre a asignatura de Patrimonio Arqueolóxico basarase sobre o Castro Sarridal e o monumento con forno Usana Castrexa que se atopou nas súas escavacións arqueolóxicas. Para unha persoa nada encedeira como a min, o campo do Castro, situado na península do Sarridal, sempre foi un lugar especial. Lugar afastado do centro do pobo onde fuxir, relaxarse, pasear e dende o que observar o mar e a fantástica ría. De neno sempre escoitei que ali había un castro, por iso me causou curiosidade e expectación cando no 2017 comezaron os traballos arqueolóxicos. A continuación pasarei a falar dos principais puntos que estou a redactar para a realización deste traballo. Falarei en primeiro lugar un pouco sobre a vida castrexa. A cultura castrexa iníciase ao redor do século IX a.C., co paso da Idade de Bronce á Idade de Ferro, desenrolase en Galicia, o norte de Portugal e o occidente de Asturias, León e Zamora, e presenta tres fases ben diferenciadas. Particularmente, o Castro Sarridal enmárcase na segunda fase, que vai do século V II a.C., chegando ata a etapa galeco-romana, en torno ao séculos I II despois de Cristo, podendo pervivir o uso de algunhas estruturas durante a etapa xermánica, aínda que con usos moi distintos aos orixinais. Falaremos da súa localización, características e peculiaridades, e comentaremos as 7 fases que, dende o 2017 a toda agora, se fixeron nos seus traballos arqueolóxicos. Nunha desas fases de traballos atopouse diverso material. O cerámico foi o máis abundante, pero o máis destacado foi a aparición dun monumento con forno ou sauna castrexa. Comentaremos tamén as principais pedras formosas ou saunas que se atoparon na Galicia e na Península Ibérica, e particularmente describiremos o caso do Castro Sarridal. Falaremos sobre o debate que houbo nas últimas décadas sobre se eran romanas ou prerromanas, e particularmente a datación do carbono 14 deu antigüedade á pedra formosa do Castro Sarridal de 2250 anos, que nos leva ao ano 230 a.C., polo que é anterior á chegada dos romanos. E no punto final falaremos sobre propostas de divulgación deste castro e dos traballos que se levan realizado. Constame que dentro do Concello xa se organizaron visitas guiadas, creáronse perfis en redes sociais, e eu engadiría como proposta que se aproveitara ese espazo para facer outras actividades culturais, como pequenos concertos e intervencións artísticas. Sería interesante a creación dun libro que explicara toda a historia do castro e todos os elementos atopados. E tamén parecería interesante poder propoñer unha ruta de castros de todo o norte peninsular e o norte de Portugal.